Paula Hernández. Entendiñe que non? No, Paula non ven. No, por asuntos persoais non podo ir. Estamos todos, podemos empezar entón. Empezamos coa sesión ordinaria do Pleno da Corporación de setembro e o primeiro punto da orde do día é a aprobación dos borradores do borrador da sesión celebrada o 27 de xuño e do 27 de xullo. Temos os dous. Vamos por separado, por si hai alguén que non estivera en algún deles. A acta da sesión do 27 de xuño de 2017. Algo sobre ela, Partido Popular? Hola, boas tardes, non, nada que comentar. Non? Partido Socialista? BNG? Non, quero aproveitar para excusar a ausencia da miña compañeira, que por asuntos persoais hoxe non podo ir. Vale. Bueno, votamos entón a aprobación da acta do 27 de xuño. Votos a favor da aprobación? Unanimidade. A acta da sesión celebrada o 27 de xullo de 2017. Partido Popular, algo que decir? Non. Non? Partido Socialista? Sí, nos vamos a justificar o noso voto en contra desa acta porque estamos totalmente en desacordo coas manifestacións que se fan por parte de tanto da alcaldesa como da secretaría, porque non estamos de acordo en que se nos conculquen os nosos dereitos fundamentais de poder presentar unha moción, poder debatila e poder votala. E como vimos tamén que desde a alcaldía se había cambiado, desde secretaría non sabemos, pero bueno, para efectos prácticos para nós é desde a alcaldía que quen firma a proposta, que se había cambiado o formato da convocatoria do pleno e que solamente aparece a posibilidade de presentar mocións na segunda parte onde non son resolutivas, o cal quer decir que non teñen sentido que están conculcando os nosos dereitos de que traamos ao pleno as peticións que fan os veciños, parecenos totalmente dictatorial esa medida, e entonces vamos a votar en contra esa acta, precisamente porque non estamos de acordo no que di a señora secretaria e porque efectivamente tampouco é así, que se pode interpretar de distintas maneiras, lóxicamente en dereito podese interpretar, hai moitas interpretacións, pero está claro que hai un montón de sentencias que din que os dereitos da oposición non se poden conculcar e un deles é presentar mocións resolutivas no pleno e poder votalas. Co cal vamos a votar en contra esa acta. Vale. BNG, algo que decir? Non. Bueno, algo máis? No, concordamos en parte coa posición da portavoz socialista e como estamos valorando a acta, tamén vamos a votar en contra. Vale, votos a favor da aprobación da acta. Abstencións? En contra? En contra? E nós, aproveitando que nos aprobou esa acta, solicitaríamos que se convocara unha xunta de portavoces para poder falar do problema que surxe ora no Concello de Muros de forma esa decisión dictatorial de que a oposición non pode presentar mocións resolutivas. Vale. Moi ben. Bueno, o segundo punto do orden do día é proposta dos días festivos locais para o ano 2018. Bueno, tal cual se comentou na comisión informativa, a proposta é declarar como días festivos locais o 29 de xuño, o día de San Pedro, e o 16 de xullo, o día do Carmen, como ven sendo habitual no noso concello.
Partido Popular, algo a decir? Non, parecenos ben, son as festas tradicionais do Concello e estamos de acordo. Partido Socialista? Nos decimos o mismo, só manifestamos na Comisión Informativa. E BNG? Nada que ver. Nada. Vale, entón pasamos a votar, se vos parece. Votos a favor da proposta? Vale. Ben, o terceiro punto do orden do día é unha proposta de alcaldía para a adhesión do Concello de Moros á Xunta para a devolución do Pazo de Meirás e apoio ao manifesto desta plataforma. Non é unha moción porque non foi tratado en comisión informativa, por iso ven con un formato de proposta. E entón, para poder debatilo, é necesario ratificar a inclusión desta proposta na orden do día do pleno. Isto chegou ao Concello unha proposta da Diputación o venres 22 deste mes e por iso non foi a comisións informativas porque xa estaban convocadas, xa non chegaron a tempo para iso. E entón, bueno, intervención sobre a inclusión da proposta sobre a inclusión, logo, se se ratifica, xa se debaterá ou non a proposta en sí. Moi ben, pois realmente nos estábamos sorprendidos que se incluíse este punto na parte resolutiva, porque a secretaria dixo ben claro no pleno do mes de xullo de que as mocións que para poder ser incluídas na parte resolutiva do pleno e ser efectivamente aplicables deben vir informadas pola comisión e cos informes oportunos, técnicos e xurídicos. Con esa argumentación, vostede negouse a tramitar as mocións que presentamos os tres grupos da oposición sobre as melloras que pedían os veciños na obra de baño e que non é valdexería, señor Alfonso. Resulta increíble, a verdad, que para que calquera que se presenta a unha plaza do Concello teña que saber o nome de todos os lugariños e vostede non sepa nin o dos máis poboados como é baño. Como lle decía, pois estábamos realmente sorprendidos e evidentemente vamos a votar en contra da súa inclusión. Vale, Partido Socialista? Nós tamén vamos votar en contra desa inclusión porque está cargado de defectos. E o primeiro defecto que ten é que non hai un informe xurídico por parte de Secretaría, que debería velo, e justificativo dispós do que pasou no último pleno, justificativo de por que se está presentando isto desta maneira, cando o último informe que escuitamos foi que non se poden presentar así as mocións, sin pasar por un informe técnico, sin non sei que, e menos votalo. E cal é a nosa sorpresa que de repente desde a alcaldía e así de forma como los toreros, pois aparece esa moción encima da mesa, non, aparece esa moción nos puntos do orde do día e nos di ahora mismo en plan disculpa que é unha cosa que mandou a Diputación. Non é certo que mandara a Diputación, mandou un grupo da Diputación. A Diputación, o grupo de goberno non acordou presentar esa moción. Ese é un grupo, unha parte do grupo de goberno, un partido político que acaba de decir de mandar esa moción e intentar que todos os concellos se adhiran a eso. Co cal, nós tamén vamos a votar en contra da inclusión desa, non lle chamou esta moción, non sei como lle chamou, desa proposta, chamoulle. Partido BNG, perdón. Bueno, nos estaríamos encantados de poder tratar deste asunto neste pleno, en todos os que salan, en todos os espazos políticos e de debate nos que salan, porque me parece un tema fundamental hoxe en día para entender a nosa realidade, as cousas que están pasando no concreto. Bueno, é unha pena que os grupos se pechen a poder falar as cousas. Nada máis. Vale, bueno, entón, vamos a ver, dúas cousas. Primeiro, no último pleno a secretaria explicou como funcionaba o tema das mocións. Isto, como se pode ver na orden do día, non está incluído como moción, sino como unha proposta. O ROF recolle claramente a diferencia entre unha moción e unha proposición. As mocións teñen que estar dictaminadas en comisión informativa e as propostas, en cambio, o procedimento, cando por algún motivo non foron justificados, non foron a comisión informativa, se poden incluir na orden do día, logo necesitan a ratificación, por eso estamos nesto, en forma de proposición. Eso pódese ler
claramente no ROF a diferencia entre moción e proposición. E por eso, na orden do día non aparece este punto como moción. Con respecto ao que apuntaba a portavoz do Grupo Socialista, bueno, esta é a carta que nos chegou o venres, o sello é do 22 de setembro o venres, ten un membrete ben claro da Diputación de A Coruña, e ademais en esta carta nos din, bueno, ben asinada pola vicepresidenta da Diputación, como vicepresidenta da Diputación, pero ademais di, e vou ler textualmente, a Diputación de A Coruña acordou impulsar, xunto cos concellos de Sada e da Coruña, a Universidade da Coruña, a Comisión para a Recuperación pola Memoria Histórica da Coruña, a Iniciativa Galega pola Memoria, a Casa Museo Emilia Pardo Bazán e a Real Academia Galega a Xunta pro devolución do Pazo de Meirás. En ningún momento fala de un grupo político determinado da Diputación, ben asinada pola presidencia da Diputación, e ademais di esta carta que eu teño aquí. Sí, ben afinada pola presidenta en nome da Xunta pro devolución. Sí. Pero ben asinada. E estou lendo textualmente o que di a carta, vale? E o que di textualmente é o que acabo de ler. Que acordou, que a Diputación de A Coruña acordou impulsar, xunto cos concellos de Sade da Coruña, tal. E esta carta, con membrete clarísimo da Diputación, clarísimo ademais, foi o que chegou aquí. Excusas pódense poñer as que se queiran, evidentemente, para non tratar un tema que non se quere tratar ou para levarlle a contrario ao grupo de goberno se lle quere levar, pero evidentemente non deixan de ser excusas. Pasamos á votación da ratificación da orde do día, se así procede, ou do receite. Votos a favor da ratificación? Non hai segunda intervención? Non, é necesario, suficiente. Parecelle a vostede. Votos en contra? Nos queremos manifestar a nosa proposta por non deixarnos a segunda votación. Que lle parece a vostede suficiente? O cuarto punto da orde do día é dar conta para coñecemento das resolucións da alcaldía do número 480 a 602, de data 31 de agosto de 2017. Das actas da Xunta de Goberno Local, da número 23 ata a número 26, que están aí incluídas. Teñen a documentación. O punto número 5 é dar conta do envío ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas das liñas fundamentais dos orzamentos do exercicio 2018 que se lle enviaron, como é obrigatorio. E o punto sexto é o punto das mocións. Algúnha moción, Partido Popular? No. Partido Socialista? No. BNG? Nos sirvemos unha. Sabemos se se acolle o regulamentario, pero ímos a presentar. A ver. Por un asunto que tivemos coñecemento hoxe, nos consideraba moi importante que se podese tratar no pleno. Se pode votar agora. Así. Bueno, coméntame a secretaria que é unha declaración institucional, entón que podemos estudalo e votar a urxencia. Como vexo caras de extrañeza, casi lle pediría a señora secretaria que o explicara.
Sí, que faga un informe verbal, sí. Bueno, a moción únicamente o que solicita rexeitar unha noticia de peche e aprobar unha declaración institucional de apoio aos traballadores da Conserve nas súas demandas, evidentemente, para unha declaración institucional, pois non se necesita ni crear ningún expediente, ni porque haber informes de secretaría neste caso, ni famos de intervención, entón, son motivos máis inconvinte. Esta emoción. Entendela vos. Bueno, pasamos... hai algunha moción máis? Non. Pasamos entón a debatir a urxencia, porque hai que primeiro votar a urxencia e logo, se entra, pois, a moción. Explicas a urxencia? Sí, bueno, a urxencia creo que é evidente, non? É un asunto que xa andaba no ruxe por Esteiro, por toda a comarca, e que parece ser que hoxe se fixo oficial, ainda que non temos coñecemento oficial do feito, e sí que se están reunindo cas traballadoras e os traballadores da planta, e bueno, parece que o peche definitivo, que será, parece ser a finais de ano ou primeiros de 2018. Sei que non ten facultades o Concello para evitar este peche, que será algo moi duro, pero sí consideramos que era importante que desde o minuto 1, cando os traballadores comecen a negociar ca empresa as condicións ou ben dos despedimentos ou ben das recolocacións nas outras plantas que ten a empresa polo noso país, pois que saiban que teñen todo o noso apoio. Vale. Intervencións, Partido Popular? Sí, a nos parecenos ben, entendemos a urxencia, o que pasa que a moción ten 2 puntos. Un é unha declaración institucional, pero o outro non. Non temos ningún problema, de feito nos tiñámoslo como íbamos a incluir un rogo en este sentido, xa que sabemos coñecedores de que aos traballadores de Calvo se lle anunciou hoxe o peche da fábrica e tiñamos en ese sentido un rogo e varias preguntas. Entonces tampouco vemos maior dificultad en aprobalo e asumilo, porque, bueno, estábamos de acordo en rexeitar o noticia do peche e en aprobar unha declaración institucional, pero son 2 puntos distintos que non sei se vale o mesmo razonamento para os 2, a señora secretaria. Partido Socialista, sobre a urxencia? Bueno, pois nós, lógicamente, estamos totalmente de acordo que non é que é urxentísimo facer algo na medida que desde o Concello de Muros podamos con respecto á situación dos traballadores e dos nosos veciños de Esteiro, os traballadores de Esteiro e parte de Muros, bueno, sobre todo da fábrica de Calvo. Isto non quita para que estemos sorprendidos de que nin a señora secretaria nin a señora alcaldesa lle salan os colores dispostas das manifestacións que acaban de facer, porque eu recórdolle que esta moción está na parte de control e seguimento, e a lei di, que tamén non debe saber a señora secretaria, outra cousa que opine outra cousa e se agarra un día ardiendo e salga por peteneras, como se leu neste momento, dicindo que é unha declaración institucional, pero algo máis que unha declaración institucional, como di a vocera do Partido Popular, que as mocións que están na parte de control e seguimento simplemente se poden debatir, non se poden votar. Pero parece ser que agora en este pleno ca nova asesora pois vamos a andar cambiando de criterio cada 3 minutos según lle vai ben, o sea, se agora me apetece decir que é unha declaración institucional e ainda que este na parte de control e seguimento, se se vota a favor vamos a deixar votar, se se vota urxencia e outro día que teníamos un problema gravísimo que está sin solucionar, que ainda hoxe os veciños de Baño tuveron que ir a presentar unha denuncia á Guardia Civil por culpa das barbarias que lle están facendo na porta, seguimos, non nos deixaron, e foi unha proposta dos 3 grupos políticos. Unha vez que estamos de acordo toda a oposición, pois, para sacar as castañas do lume a señora alcaldesa, pois, a asesoría xurídica non se lle ocurre outra cousa máis que plasmar e conculcar os dereitos fundamentales desta oposición e non deixarnos votar. E agora, de repente, cambiamos de idea e decimos, ainda que este na parte de control é igual, vamos a deixar votar. Eu creo que vamos a ter que ser moi cautos, sobre todo desde a oposición, cas resolucións que vamos a tomar aquí, porque creo que estamos en mans de
vou dicir de ninguén ou de pouca cousa, porque eu non o entendo. A ver, que agora me digas que isto é blanco e aos 5 minutos me digas é blanco pero non é blanco de todo, a mí non me vale. O sea, eu creo que a garantía xurídica que temos ahora mesmo no Concello de Muros pois témolo que cuestionar. Cando sabemos que cando estivemos gobernando o Grupo Socialista marchamos do Concello sin unha sola denuncia, sin unha sola, nin por urbanismo, nin por nada, sin unha sola. E ahora mismo me parece que, bueno, que isto é moi grave e tenemos que estar moi pendientes do que se vai facer aquí. De todas formas, nós creemos que isto é urxente e o imos a votar. Que sea nulo ou que non sea nulo, se a señora secretaria agora ten outro criterio e a señora alcaldesa tamén, yo sigue, pois parécenos moi ben, pero que sepamos que esta moción, que agora chamolle moción, porque a vez pasada, cando nós presentamos unha moción en regla, os tres grupos, non lle chamou moción, dixo que era un robo, por interpretación así de la nube, agora é que isto é unha moción, que eu estou de acordo que é unha moción, por suposto, pero bueno, pero agora parece ser que, ainda que vaya no punto B, vaise votar. O sea que vamos a ver cales son os argumentos peregrinos totalmente, si é unha declaración institucional e é que sí. Bueno, en fin, nós estamos de acordo en que hai que facer algo e non sei se como unha moción, se con un manifesto firmado por todos, se algo que hai que hacer en defensa e se vale de que Calvo non se vaya do noso Concello e vamos a votar a favor, claro, estamos sempre. Benega, algo máis que dicir? No. Non? Bueno, nós dende Compromiso pola nosa parte vamos a votar a favor da urxencia, é un tema que coñecemos hoxe tamén, que nos comunicaron hoxe, escoitáramos rumores tamén de algúns traballadores, pero a confirmación tivémola hoxe, sabíamos que había unha reunión hoxe do comité de empresa coa empresa, e, bueno, agora xa temos máis datos, se nos parece o tema lamentable e importante, vamos a votar a favor tamén. Algúnha intervención máis sobre a urxencia? Non, sobre a urxencia. Sobre a urxencia. No. Votamos entón. Votos a favor da urxencia, de incluílo por urxencia? Vale. Pasamos entón a debatir a moción. Benega, explícala. Sí, dou lectura primeiro. Sí, sí. O Grupo Municipal do BNG presenta para a súa aprobación se procede a seguinte moción de urxencia. Vimos de recibir a noticia por fontes non oficiais de que a fábrica de Calvo pechará definitivamente as súas portas o vindeiro mes de decembro. Calvo é a día de hoxe e, a pesar de levar anos reducindo considerablemente o seu plantel de personal, un dos principais motores económicos do noso concello e posiblemente a principal fonte de ingreso para as familias da zona leste do noso concello, xa que case un centenar de persoas seguen a traballar nesta fábrica. De se confirmar esta mala nova, Esteiro levará unha estocada case mortal na súa economía, da que dificilmente sairá adiante. Entendemos que é fundamental que desde o pleno da corporación emitamos o noso apoio incondicional ao colectivo de traballadores da fábrica, que son un sustento fundamental para a nosa economía. Por iso, desde o BNG, propomos ao pleno da corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, rexeitar a lamentable noticia do peche da conserveira de Calvo en Esteiro. Segundo, aprobar unha declaración institucional de apoio aos traballadores da conserveira nas súas xustas demandas na negociación coa patronal para a recolocación do persoal na fábrica de Carballo e os despedimentos. Ben, creo que é bastante claro, non? O tema que xa comentaba na urxencia, a nos unha noticia que nos pilla así non de sorpresa, pero sí que o mellor non esperábamos que fose para xa, que fose sin volta atrás. Sentimos a impotencia de non poder facer nada para que Calvo continúe explotando a fábrica e continúe dando sustento á localidade de Esteiro e boa parte das outras parroquias, que tamén hai traballadores de todas as parroquias na fábrica. Consideramos que é algo moi grave e que se vai a notar moito nunha xa moi precaria situación social no noso concello. Non podemos máis que, con toda a rabia, presentar este documento. Vale. Partido Popular, intervencións? Bueno, non é unha noticia non oficiosa, posto que Calvo dou unha roda de prensa anunciando o peche da instalación e de que iba a trasladar o personal á fábrica de Carballo, dándolle a posibilidade de financiar o transporte, etcétera, etcétera. Evidentemente,
Inda dentro do malo, se conservan os postos de traballo, pois non sería o peor, pero sí é unha estocada mortal para a economía de todo o Concello e de Esteiro en particular. A nós o que nos sorprende moitísimo é que o grupo de goberno non tivera ningunha noticia desto e non fixera ningunha xestión, porque este é un rumor que, como ben di, hai moito tempo que se está dando, ningunha xestión para saber as intencións da empresa de se tiñan a intención de continuar ca actividade ou se a van a vender ou se alguén vai a establecer ali algún tipo de actividade ou que é o que vai a pasar con esas instalacións. Eso é o que nos parece alucinante, tendo en conta ademais que a señora alcaldesa é veciña do sitio. É unha cousa que nos parece, vamos, de non dar crédito, porque, bueno, cando xa o anuncian en roda de prensa e o dan como un feito o que non hai marcha atrás, non entendemos que non procedía a presentación dunha moción porque hai que ver primeiro os traballadores como queren enfocar este tema, porque entendemos que nós o que temos que facer é poñernos a disposición deles para apoialos no que é o mantemento dos postos e no mantemento da actividade e queríamos esperar a ver cal é o posicionamento dos traballadores e que é o que eles nos van a demandar, porque non queremos tampouco precipitarnos ou enturbiar as negociacións que podan facer o comité ca empresa. Insisto, parece unha cousa, non sei, fora de todo lugar, que tendo un problema como este, que ademais non é de novo, que tal e como está o Concello, que nos comen as silvas, que caen os edificios máis emblemáticos do casco, que é de propiedade municipal, cae a cachos, peligrando a continuidade destes postos, sin saber o que vai a pasar co abastecemento de agua potable, pois que o único que se ocurre a señora alcaldesa é falar do Pazo de Meirás. Non sabemos moi ben pois para quen está gobernando vostede, señor Alfonso. Insisto, nós poñémonos desde xa a disposición dos traballadores para facer o que podamos no sentido que eles nos demanden e gustaríanos, evidentemente, que se manteña a actividade ou que se retome a actividade por outra empresa, pero non debe haber ningún movimento en ese sentido cando din que se acaban de enterar eles hoxe tamén. Pouco máis que decir, é unha perda importantísima e un golpe moi duro para a economía de todo o Concello. Partido Socialista? Bueno, pois nós tamén estamos disgustados con esta noticia. Xa, como sabedes, xa houve outra ocasión cando Calvo tamén anunciou de que marchaba e despois de facer un montón de negociacións, desde logo, desde o Concello, pois conseguimos, entre todos, tanto o comité de empresa, como sindicatos, como o Concello, despois de moitas negociacións, conseguimos entre todos, volvo a repetir, pois conseguir de alguma maneira que Calvo seguira, sabemos que foi momentaneamente e non para moito, pois nas súas instalacións de Esteiro. É un golpe moi duro para todo o Concello porque xa estamos moi carentes de industrias e unha das máis grandes ou a máis grande que temos no Concello que se marche así, que teñan que os nosos veciños ir a ter que desplazarse a Carballo, pois non é boa noticia para nada. Entonces, nós, sin ninguna dúbida, estamos de acordo ca moción presentada polo BNG, apoyámola sin ninguna duda, porque queremos que hai que apoiar a estes veciños e sobre todo, se a nosa loita é precisamente a consecución de postos de traballo, isto é unha ruína total de perda de postos de traballo. Non nos extraña a pasividade da alcaldesa de Muros para nada, porque nós non temos coñecemento de cando hubo donde hai un problema serio que este ela, ao revés. Isto non saleu no Facebook ni no Twitter, co cal non tenen idea. O que nos sale aí non existe. E é así, porque as silvas hai nas que poño todos os días na prensa, se non as ve. E o concelleiro de Medio Ambiente non le constan. E o outro, pois xa ni está ni se le espera. Co cal é normal que non fixera ningunha actuación, nin tuvera ningún contacto cos directores de Calvo ou cos representantes que Calvo poda ter aquí. Sin embargo, di que se acaba de enterar, debeu non ver cando lle enseñou o representante do BNG, ou virio por aí cando ven pola calle, ou alguén dixo oído, e non lle dou tempo para traer unha moción urxente e presentala aquí no pleno, pero, sin embargo, o de Meirás, que
se nos enseña el sello, que está el sello, pues nos enseña el sello, entonces justifica que o trouxo. Pero isto non lle é suficientemente importante para traelo, ainda que se enterara 5 minutos antes, ainda que tuvera que facer a lápiz, porque creo que todos estaremos de acordo en que aparecera unha moción, se a señora secretaria quer chamar moción, defendendo os postos de traballo do Concello de Muros. Co cal, desde o Grupo Socialista, gustaríanos ter máis de 4 más para levantar en defensa desta proposta. Benega? Non, nada máis, sobre o teu comentar que estamos de acordo cas intervencións dos outros grupos, e, comentar que, por matizar as palabras de Inés, que dicía que lle gustaría esperar a ver como se posicionan os traballadores. Eu creo que tamén a filosofía un poquinho do que nos levou a ter a moción é xusto o contrario, non? Que desde o punto de partida os traballadores saben que nós vamos estar con eles, no que nos teñan que pedir, no que nós podamos facer dentro da impotencia de que non sei se podemos facer algo, que saiban que contan co apoio de todo o pleno da corporación. Partido Popular, algo máis? Pois non, nada máis. Bueno, o matiz que fai o BNG, a nós o que pretendíamos facer era precisamente poñernos a súa disposición para o que eles consideren, pero, bueno, non hai ningún... Estamos todos de acordo. É unha noticia desastrosa e hai que facer o posible e o imposible para que se manteñan os postos de traballo e, se é posible, a actividade na instalación. Partido Socialista, algo máis? Non ratificamos a manifestación. Bueno, nós tamén estamos de acordo, evidentemente, coa moción, a moción que pretende deixar claro e manifesto o lamentable que é esta noticia e deixar claro pois que é unha perda grande, non só para Esteiro e para a parroquia, para que máis perda é, porque é onde máis traballadores hai, evidentemente. Pero ali, como xa se apuntaba, hai traballadores de todas as parroquias do Concello e incluso hai traballadores de concellos limítrofes. Entón, o problema é un problema gordísimo, socioeconómico, non só para o noso Concello, sino para a contorna todo, para toda a comarca. Non? Como apuntaba antes, eu recibín hoxe pola mañá un correo do Grupo Calvo e temos pendentes de concertar unha cita co Grupo Calvo. Por outra banda, evidentemente, unha vez que tiveron a reunión o comité de empresa coa empresa, pois nos reuniremos tamén cos traballadores co comité de empresa para ver se entenden que lles podemos axudar de alguna maneira. Por o demais, eu creo que o feito de aprobar este manifesto conxunto de forma unánime xa deixa claro a disposición de todos os grupos, de toda a corporación municipal, a disposición de cara aos traballadores para aquilo que consideren que lles pode axudar, non? Evidentemente, o Concello pouco pode facer na decisión dunha empresa privada que, polo que puden ver, o ten decidido xa. Eu quero a ver que me comentan, que me din en esa reunión, que detalles me aportan, de se realmente é definitivo, se hai marcha atrás, se pode ser reversible ou non. Pero, bueno, se xa nesta ocasión falaron abertamente cos traballadores, iso indica que a decisión, por desgracia, está tomada. En calquera caso, creo que é importante que haxa o coñecemento público e que os traballadores saiban que toda a corporación está do seu lado e que se vai a facer o posible porque se manteñan os postos de traballo, que hai moitas familias que dependen dese posto de traballo. Hai familias que é un segundo soldo que entran na familia, pero hai outras que é o único sustento da familia. E aínda que lles ofrecen axudas para ir a Carballo, non todas as persoas van ter fácil poder ir a Carballo, porque eso significa moito tempo extra de viaxe, moito máis agotamento chegar a casa e situacións familiares que, por desgracia, igual non lles permiten poder ir a Carballo, aínda que lles den algunha axuda económica para o desplazamento, como nos apuntan, non? Entón, bueno, creo que está clara a postura de todos os grupos, sin excepción. Entón, se vos parece, votamos a proposta do BNG. Votos a favor? Unanimidade. Ben, pasamos a rogos e preguntas. Partido Popular.
Ben, vamos a empezar polos decretos e os acordos da Xunta de Goberno Local. Vemos moitos reparos de intervención, o que confirma o que lle levamos dicindo moitos meses, que teñen que facer un orzamento e cumplir cos procedimentos de contratación. Gustaríanos saber para cando vai fructificar ese intenso traballo que levan 2 anos facendo para elaborar un orzamento, porque estamos seguros de que moitos dos problemas de xestión que teñen os poderían amañar desa maneira. No decreto 492 fai referencia a que a contratación dunha empresa para prestar horas de asistencia no fogar se deriva dunha inspección da administración competente. Nese mesmo decreto fai referencia tamén a que están pendentes de regularización contractual os gastos derivados da xestión da piscina. Queríamos, a ver se nos pode vostede explicar cal e cando foi esa inspección e cal é ese contrato de xestión da piscina, porque o descoñecemos. Tamén no decreto 492 aproba un pago dunha factura á Televisión do Salnés de 2.420 euros por emisión dunha campaña publicitaria. A ver se nos pode decir o número de emisións e días nos que se emitiu esa campaña, vostede que afirmou por activa e por pasiva que non iba a pagar os medios de comunicación. No decreto 526 emítese resolución sobre varias contratacións de personal e axuda no fogar. Pode repetir o número do decreto, por favor? 526. E indícase que o motivo é a solicitude das traballadoras por horas a compensar, entre outros. Queríamos saber se nos pode explicar como organiza vostede o personal de servicios sociais, porque indicou que cambiara o sistema de traballo para evitar estas situacións de compensacións por libranzas e de acumulación de horas para contratos siguientes e todas esas cousas, pero síguense dando, porque precisábamos unha explicación ao respecto. A convocatoria de subvencións para actividades culturais e deportivas e bolsas para deportistas contemplaba o mes de marzo para a presentación de solicitudes. Hai xa 6 meses que rematou o prazo e non se resolveu a convocatoria. Esta situación está perxudicando seriamente as distintas asociacións do Concello, as que unha vez máis temos que felicitar polo seu dinamismo e colaboración. Queríamos saber cando teñen previsto resolver a convocatoria de subvencións. E, en relación con este tema, ímoslle dar traslado dun rogo que nos transmite un técnico dunha entidade deportiva. Leo literalmente. Estimados dirixentes do Concello, nunca considerei ter que emitir nota algunha para ter que explicar nada do referente a algo que de por sí debería contar coa aprobación e co apoio de quenes estades ao cargo. De feito, non me sinto cómodo plasmando nun ámbito político unha situación tan lamentable como a que dende un dos colectivos máis numerosos que temos no Concello estamos a vivir. Pero o meu compromiso coas rapazas que dirixo como adestrador e, sobre todo, co escudo que represento, penso que polo menos debo de transmitirvos para os que vos poida interesar como nos sentimos dende aquí. Hai varios meses comenzamos un novo proxecto nun apartado que non había na nosa comarca. Na presentación contamos no Salón de Plenos do Concello coa presencia do adestrador e corpo técnico do equipo referente a nivel galego, o Deportivo A Banca. Alí acordamos un compromiso de colaboración verbal no que se nos dixo que se iba a aportar o preciso para que a iniciativa coas rapazas fose adiante. A día de hoxe non só non recibimos dito apoio, senón que incluso se demostra públicamente unha postura negativa por parte dun dos responsables de deportes do Concello, sin falar do apoio presupostario que a día de hoxe está no limbo. Non pretendo entrar en guerrillas abertas con ninguén. De feito, o traballo dos que estamos na escola deportiva garantizo que é totalmente altruísta e o seguiremos facendo mentras nos den as forzas e co pago que nos dá ver os nenos e nenas do Concello esforzarse o deporte como excusa. Non son optimista, sei que pouco arrancho vou acadar con este comunicado, pero menos faría quedando quieto pensando en que tal vez alguén vexa que o futuro da vila son os nenos e as nenas facendo deporte e non afincados nos bares ou sin os valores que acadan en torno á actividade física. Señor Alfonso, debería caerlle a cara de vergonza. Por que dá unha palabra que sabe que non vai a cumplir? Ten tanta ansia de sair nas fotos que se permite mentir públicamente e defraudar as expectativas dunha xente que pon traballo e ilusión
no que fan. Seguimos cas entidades deportivas. O Clube de Remo ten un problema nos accesos ás instalacións de SEL, xa que en moitas ocasións quedan inutilizados por vehículos mal estacionados. Este problema xa lle puxeron de manifesto en varias ocasións os propios membros do clube, pero tiveron que ir ao Facebook para que vostede se dignara a contestar, dicindo que sí, que había un problema e que o iba a solucionar en breve. Xa sabemos que a súa concepción da brevedade non contrasta coa que ten a maioría da xente, pero aínda así preguntámoslle cando ten pensado tomar algunha medida ao respecto. Durante os meses de agosto e setembro recibimos numerosísimas queixas de veciños polos cheiros dos contenedores, pola falta de limpeza de rúas, pola presenza de ratas, pola falta de limpeza en parques e espacios públicos e citamos, entre outros, moitos, o acceso á igrexa parroquial polo Camiño Novo, San Roque, a zona verde do polígono, o Chalón, que rozaron unha parte e outra non sabemos moi ben por qué, e rogámoslle, por favor, que proceda a atender as demandas dos veciños e a limpeza dos espazos públicos. Saben vostedes que faltan todas as luces no Paseo de Louro entre o Espadanal e San Francisco? O parque infantil e a pista deportiva de Bentín están completamente abandonados. Cables da luz cortados, elementos do parque rotos ou inutilizados, a fonte seca, faltan as redes na portería, o único mantemento que se fai é o que levan a cabo os veciños. Tan mal ten o Concello, señor Alfonso, que non poden impoñer unhas redes nas porterías e un foco para que os rapaces podan xogar nas tardes oscuras de inverno. Hasta os nenos nos fan chegar queixas e, por suposto, llas imos transmitir. No Furón retiráronse as porterías e canastas e non se volveron a poñer. Queren saber cando as van a colocar, que as botan moito en falta a hora de xogar. Na vella escola de Serres, máis do mesmo. Instalacións rotas e inutilizadas, siguen ali abandonados os restos das cacharelas de San Xoán. Mires onde mires non se ve máis que abandono e deixadez. Como organizan vostedes o traballo, señor Alfonso, que cada día fan menos? Quedaron en facer algunha mellora na marquesina, sobre todo nas que teñen parada do bus escolar. Queremos saber se fixeron algo ao respecto. Están realizando unha actuación no Cine París, colocando un andamiaxe para asegurar a estrutura, supoñemos. Queremos saber se hai algún informe técnico que avale esa instalación, canto tempo calculan que vai a estar aí e como teñen previsto resolver os problemas de accesibilidade que provoca esa instalación. Para cando a pista polideportiva do Colexio de Esteiro, que tamén iba a estar en breve? Que pasa coas clases de informática en Esteiro e coa xente que pagou a matrícula o ano pasado e que le iba a valer para este año e que non sei que e que está sin clases? Vemos que iniciaron o procedemento de contratación do profesorado da Escola de Música o día 26 de setembro. Asombrosamente, sorprendentemente, matricularon antes os alumnos, porque o plazo de matrícula foi do 1 ao 20 de setembro. Canto teñen pensado iniciar o curso e cantos alumnos teñen matriculados? Solicitou a subvención para proxectos singulares de aforro de eficiencia enerxética que comentamos o pasado pleno e para que proxectos e que o fixeron? Que pasa cos postos do mercado e coas reparacións urxentes que precisa o edificio? Remataron ese estudo tan sesudo que estaban facendo para mellorar o sinal de televisión e a velleira en tal? Adoptaron algunha decisión? Como teñen pensado contestar ao requerimento da Inspección de Traballo para evitar a imposición dunha sanción? A piques de rematar a actuación en Baño, podemos ver que, a pesar da insistencia de veciños e de grupos da oposición, non fixeron ningunha modificación no proxecto. Queremos aquí facerlle un rogo, señor Alfonso, fágalle caso aos veciños, porque as obras teñen que ser para mellorar a súa calidade de vida, non para cumprir o seu capricho. Xa vimos que o caso que fixeron os rogos que presentamos no último pleno sobre a programación de actividades para o curso escolar, pero imos insistir, valoren a posibilidade de ofertar algún taller relacionado coa reparación e elaboración de maquetas de embarcacións e madeiras similares para que non se perda o facer dos veciños de Muros nestas tarefas. Vimos que a acumulación da señora secretaria e da señora interventora remata o día 30 de setembro. Gustaríanos saber se van a acumular outro período máis
bueno, dentro de todo, pois igual é mellor eso que nada, e, en todo caso, queremos agradecerlle o tempo que estuveron aquí. Señor Alfonso, pasan os meses e o Concello non é que non avance en nada, é que imos para atrás como os cangrexos. Dixémoslle moitas veces e o volvemos a repetir, debería tratar de cambiar de atitude e contar coa oposición. Busque o mellor para o Concello e os seus veciños. Non se conforme con deixar contentos aos das Mareas ou BNG facéndolle de recadeira, traendo a este pleno debates que nas circunstancias actuais resultan absolutamente estériles e que só buscan a polémica e o titular. Todos estamos de acordo en que o Pazo de Meirás debe ser patrimonio público. Todos rexeitamos a ditadura de Franco. Creo que é unha cousa que non ten discusión. Traballe en cubrir as necesidades do noso Concello que hai abondas sen ir fora. En breve vanse publicar as bases do Plan Único para o próximo exercicio. E, por favor, yo pedimos, non reproduza o esperpento da convocatoria pasada. Convoque canto antes unha xunta de portavoces para acordar as obras que se van a incluir nesa proposta. E teña en conta as necesidades e os proxectos que se foron planteando ao longo dos plenos e as que quedaron fora da proposta 2017. Tamén lle pedimos que valoren unha intervención no cine de Carcamán que inclúa o vaciado e o reforzo das paredes, xa que o coste do andamio vai supoñer un desembolso anual moi importante, máis de 25.000 euros, a parte da propia montaxe, e resulta un elemento moi perturbador para o vecindario. E, por último, tiñamos o tema de Calvo, que xa tratamos anteriormente, insistimos en que nos poñemos a disposición dos traballadores e gustaríanos ler, se é posible, unha declaración institucional da Federación Española de Municipios e Provincias sobre o 1 de outubro en Cataluña. La Federación Española de Municipios y Provincias, en su condición de institución representativa de todas las entidades locales, apoya rotunda y unánimemente a los alcaldes y alcaldesas y concejales y concejalas de Cataluña que desempeñan sus funciones diariamente dentro de la legalidad, con respeto a las leyes y en defensa de los derechos de los ciudadanos. En consecuencia, la Federación Española de Municipios y Provincias condena firme y enérgicamente cualquier tipo de presión, coacción, acoso o persecución a los alcaldes y alcaldesas y concejalas de Cataluña y al tiempo muestra su condena total y absoluta a quienes llevan adelante esas actitudes intolerables contra los que cumplen las leyes, la Constitución y los compromisos asumidos por los ciudadanos. La Federación Española de Municipios y Provincias defiende y defenderá con decisión y convicción absolutas la legalidad, la convivencia, la libertad, la tolerancia y el cumplimiento y acatamiento de los principios constitucionales como pilares del Estado de Derecho democrático. Todo lo que suceda en Cataluña ha de producirse dentro de la Constitución. Nada se puede hacer fuera del respeto a la legalidad vigente. La Federación Española de Municipios y Provincias, en su condición de institución representativa de todas las entidades locales, manifiesta de manera unánime el respeto absoluto a la democracia y a la convivencia. Queremos permanecer en este Estado de Derecho dentro de las leyes y queremos el respeto total a la convivencia libre y pacífica. Nada máis, moitas gracias. Bueno, vamos a ver, con respecto ao orzamento, estábamos pendentes de a ver que acontecía efectivamente cos postos de Secretaría de Intervención, porque como pregunta noutra ocasión, tal como comenta e como pregunta, efectivamente a acumulación é ata o 30 de setembro, e xa aproveito para lle contestar a esa. A secretaria deixa o 30 de setembro e virá se conseguimos un secretario a tempo completo, secretaria a tempo completo, se non virá outra secretaria acumulada tamén. De outro concello virá acumulada a Muros a partir do luns. E en intervención sigue a interventora. Por agora sigue a mesma interventora. Entón, como digo, no caso da elaboración do orzamento, a haber tantos cambios continuos en intervención, eso afecta directamente a todo o que ten que ver coa parte económica e, por suposto, tamén a elaboración do orzamento. Con respecto á campaña publicitaria que preguntaba o número de emisións e que tal, agora mesmo este dato non o teño aquí, pero o miramos e lle pasamos a información sin problema de cando se emitiu e en que consistiu exactamente esa campaña publicitaria.
do decreto 492, a contratación dunha empresa para prestar horas de asistencia fogar. No decreto 492, efectivamente, como xa comentamos naquela ocasión, esa empresa se contratou de xeito puntual e excepcional para dar resposta ás horas de dependencia que había pendentes. Vale. Non é eso que pregunto. Ainda, pero non acabei de contestar. Perdón. Claro, non acabei. Ainda así, a organización do resto de traballadoras sigue sendo igual de complexa que sempre, porque esta empresa non sustituiu as traballadoras que había en axuda a domicilio, non as sustituiu, simplemente horas que había sin darlle resposta as deron. Non están facendo o traballo das de axuda a domicilio. Dicir, non se sacaron usuarios das traballadoras de axuda a domicilio para estas, co cal bueno, tanto aí como noutras áreas hai traballadoras que teñen horas a compensar. Bueno, eso era outra pregunta, pero preguntaba cal foi a inspección da administración competente que lle obligou a modificar o sistema de traballo. Foi unha inspección de servicios sociais, da que falamos tamén xa en algún momento, houve unha inspección de servicios sociais e unha das cousas que nos requiría era que as horas que había pendentes de dar se deran, e ese foi un dos motivos de contratar a esta empresa, por certo, xa naquela ocasión o explicaron. Sí, pero sigue facendo, non? Sí, e ese claro, contrato da xestión da piscina? Sigue o facendo. E o contrato de xestión da piscina, non sei cal é. É que non o sei. Unha rapaza que me de contratar directamente, contratarla por unha empresa, non lle pagan nin a empresa nin a rapaza. Fala de unha regularización contractual dos gastos derivados da xestión da piscina. Os gastos derivados da xestión da piscina. É o que digo. A ver, hai que mirar o decreto, pero eu creo que se refire aos gastos de peles, de mantemento, desos servicios que se levan facendo anos e que nos den que hai que sacar unha licitación para contratar. En ese proceso no que estamos, de ir sacando contratacións. Non sei, me pregunto que contrato se refire, porque non debe de ser eso, verdad? Creo que é eso. Hai varios suministros, si é regularización contractual, hai varios suministros que están desde hai moitos anos. Sí, pero non fala de suministros, fala de xestión. Por eso a mí me chamou a atención. No, pero de xestión non hai. O que hai son de suministros que nos di que temos que sacar a licitación, e é un proceso no que xa empezamos porque hai un montón de suministros e de mantementos que hai que ir sacando a licitación, a contratación, que é o que xa estamos facendo. Moi ben. As funcións de cultura e deporte están a piques de saír e as porterías do Furón iban a restauralas, non sei se remataron de restaurar. Había un problema cando se cambiaron esas porterías, o ter unha portería de fútbol sala e unha canasta encima, xusto, por debaixo do longueiro da portería, pode levar a que algún neno ou alguén se lastime nese caso. Cambiáronse nun momento para cortar as canastas e separarlas das porterías. O que pasou é que o traballo que ten a brigada para facer en concreto ese cambio, por decirlo así, nas porterías e nas canastas, pois retrasou eso. As canastas están cortadas e as porterías vanse repoñer en breve. Pero nada máis. Puxéronse unhas... O di aquí, considerando que se atopan pendentes de regularización contractual os gastos derivados da xestión da piscina. Pero son os gastos derivados da xestión directa da piscina por parte do Concello. Son esos gastos de suministros varios, de peles e de que tal. Sí, porque hai un reparo de intervención que fala deso todo. Hai dous contratos en concreto. Un é o de peles. Esos son suministros, non servicios, non? Claro. Pero son os contratos que hai que facer como resultado da xestión. Aquí fala de xestión, por iso a mí me sorprendeu. A ver, a piscina está xestionada directamente polo Concello, pero está xestionada. Como resultado desa xestión, como consecuencia desa xestión, hai gastos que os leva habendo desde que o Concello leva a xestión directa. Gastos de suministro de peles, de análisis de augas e demais. Son esos gastos derivados de que tal. Pois que nos... É iso. O caso excede incluso os 18.000 euros ou excede o tempo de prestación dese servicio. Entonces, incluso un contrato menor por 300 euros ao mes ou o que sea,
pois excede porque leva 6 anos. Claro, entón estáse facendo igual que se fixo sempre e agora a intervención nos di que hai que facelo de outra maneira, pero é algo que é imposible cambiar toda a xunta e estámoslo facendo pouco a pouco. Algún xa se fixo e outros xa se están facendo. Acceso do Clube de Remo? O acceso do Clube de Remo está pendente tamén de que a brigada de aí do aldía. Igual que no tema de arreglar os parques infantiles. A ver se remata o carpinteiro, agora creo que rematou na piscina, xa abreu a piscina, onde abría o vaso grande. E agora ten que acabaron nos colexios e na piscina, e lle deron un repaso a todos os colexios. E entón agora o carpinteiro a ver se pode ir por fin a arreglar estas cousas que levan tempo pendentes. Das luces de Louro sabemos que están todas mal, deso sabe Quintela, luces de Louro. Desapareceron, eu creo que arrancaron. Pero xa vos explica Quintela, luces de Louro. O problema dos puntos de luz que había situados na pasarela que co salitre os comiu, os estropeou, o que provocaba continuos saltos dos térmicos, entón o electricista os desmontou todos. Mal. Están pendentes... Desmontounos o Concello. Sí, os quitou o electricista do Concello, están pendentes de sustituir. Vanse sustituir por outros. Con respecto á accesibilidade que preguntaba sobre o andamiaje do Cine París, que? Preguntaba, polo que comentei, do problema que teñen o equipo femenino, que non contesta. Dos miúdos. O equipo femenino non é un equipo aparte nin separado da Escola Deportiva dos Miúdos. Eu a relación ou o que eu fale cun directivo dos miúdos non influe nunha división ou nunha categoría determinada. Eu teño unha relación ca directiva dos miúdos. Non lle vexo... Eu transmítolle o que... Leínlle literalmente o que os transmite o adestrador. Xa, pero o adestrador, por exemplo, non sei a que, por exemplo, se refire. Si ainda non empezaron nin a competir. Non sei en concreto a que se refire. Pero bueno, eu co que falo é ca directiva, non co adestrador, senón falaría comigo mesmo tamén. En calquera caso aclararemos, nos reuniremos con él a ver que problema hai. A pista de Serres. A Escola de Serres, o Parque de Ventindi, que van... Os parques, xa digo que agora que a brigada rematou co urxente nesta época que eran colexios e o arreglo da piscina que tiña falta de arreglar, agora se porán cos parques e coas marquesinas tamén, arreglaron a de baño, das obras de baño e agora van a ir coas que poidan das outras. Na pista deportiva de Esteiro, aquí tiñámosla incluída, solicitáramos unha subvención para a pista deportiva de Esteiro e máis para o parque infantil do Artón de Esteiro tamén. A subvención nos foi denegada porque decían que non lle chegaban os cartos para atender todas as solicitudes e a subvención era solicitada a que entidade, Quintela? A Xunta... Non me acordo a cara. Bueno, a cuestión é que agora andamos, está o proxecto feito, está todo feito, porque con eso se solicitou a subvención e o que estamos dependentes de que en intervención poidan facer a retención de crédito suficiente para afrontar a construcción da pista, que o faremos con cargos propios do Concello. A Escola de Música, as clases da Escola de Música empezarán tan pronto remate o proceso selectivo do profesorado e non sei, de memoria non me sei cantos alumnos hai matriculados, pero tamén o miramos e o trasladamos sin problema ningún. O do andamiaxe, o tempo e todo iso? O do andamiaxe do Cine París, como xa lle comentei, que ademais me preguntou nunha ocasión aquí, se contratou con unha empresa que, polo que nos din, está especializada neste tipo de actuacións, vale? A empresa fixo o estudio do andamiaje, aínda así, bueno, xa levan varios días colocando andamiaje. O informe da empresa. Sí, hai unha empresa e hai varios técnicos que están pendentes do andamiaje. E é a empresa, vale? Entón, bueno, está, en principio, non deberían de quedar problemas de accesibilidade, eso foi falado con eles, nin se deberían de causar problemas
as rúas que hai por o lado, tense que permitir o paso polas rúas que hai por o lado, non só pola acera, e os establecementos que hai ali, tamén non causarlle daños, non atrancarlle ningunha entrada ou saída. Eso todo se ha falado con eles e, de feito, esta semana houve un pequeno problema e logo nos dixeron que lle viñeran mal as pezas do andamio e tuveron que modificar nunha entrada. Non é un andamio para traballar, é só de soporte. Sí, isto non é un andamiaje para traballar no Cine París, é andamiaje especial para aguantar, para sujetar e que non siga caendo o Cine París. Vale, aproveito para comentar que estamos tamén estudiando o expediente que había no Concello de un concurso que se fixera para a redacción do proxecto, porque hai un ganador, había un anteproxecto e un proxecto feito como resultado dese concurso. Pero tamén é certo que no mesmo expediente hai observacións do Departamento de Cultura avalados por Agadic de cousas que entenden que sería convinte cambiar en ese proxecto porque non se adecúa ás necesidades das artes escénicas que se pretenden que se desenvolvan ali, vale? Sobre todo de teatro e de cine. Entón, o que estamos estudiando, por certo, con varios técnicos, non só do Concello, é que é mellor, se seguir adiante con ese proxecto modificando, que é mellor e que é posible, ou se incluso valorar a posibilidade de facer un novo proxecto que realmente cumpla mellor que ese cas necesidades. E logo estamos tamén agardando a ter datos concretos e, sobre todo, unha cantidade para poder visitar distintas administracións públicas que nos boten unha magna financiación do arreglo dese París. E estamos valorando posibilidades, se hai acordo, por suposto, de incluir unha parte importante no seguinte plan único da Diputación, porque nos parece unha actuación urxente. Con respecto a Cine París, é o traballo que se está facendo. Pero, bueno, este plan único que acaban de sair as cifras, por certo, públicas, pois o teremos que traballar, evidentemente. Informática de Esteiro, por agora non vai a ver se podemos impartila ou non, pero non estou segura. De arranxos no mercado, pois igual, todo aquilo que depende da brigada, en canto eles vayan podendo. Seguimos intentando organizar actividades alrededor do mercado e na Praza do Mercado para intentar dinamizar o casco histórico, subir un postos do mercadillo do Benres para arriba, pois de alimentación para a Praza do Mercado, e de feito estamos agora mesmo intentando organizar unha actividade para algún Benres, para o mercado e para a Praza do Mercado para a zona de arriba, todo coa intención de axudarlle os postos do mercado e da dinamización do casco. Todo eso está nese texto. Aquí están os departamentos de consumo e de medio ambiente. Pensa convocarnos para tratar do POS? Para tratar o POS, por suposto. Igual que o ano pasado vos convocamos para tratar o POS. Por suposto que sí. Tuvemos que presentar pedir dous plenos extraordinarios. Non vamos a repetilo porque creo que está máis que comentado. Houbo reunións o ano pasado para falar do POS, houbo xunta de portavoces e houbo reunións con portavoces para falar de ese POS. E, de feito, se non fora así, non se daría aprobado. Con respecto á televisión en Abelleira, visto a imposibilidade e as dificultades a imposibilidade de encontrar un terreo donde colocar a torre, o que estamos traballando agora con Patrimonio SAE da posibilidade de subir a que hai na actualidade. Por agora non atopamos máis solucións, pero seguimos traballando. Que a última vez valoraban a expropiación ou subir a torre, pregunto se xa descartaron esa vía. Seguimos traballando nas dúas, pero a expropiación é un proceso largo, entón, se dende Patrimonio non nos poñen problemas e soluciona, porque se non soluciona tampouco vale para nada, se soluciona, subir un pouco máis a torreta, pois buscaremos a vía máis rápida e que nos dé menos problemas. Xa estivemos en Patrimonio, pero non resolvemos, hai que volver aí. Da Inspección de Traballo, todos os requerimentos que nos fixeron dende a Inspección de Traballo foron trasladados aos departamentos afectados e están traballando todo o que poden para irlo resolvendo. Temos o día 4 reunión coa Inspectora de Traballo e lle levaremos todo o que hai. En baño, con respecto ás obras de baño. Vostede di que non se fixeron modificacións na obra de baño. Eu sei o que di vostede, pero a obra está ali para ver, vale? A obra está ali para ver. Houve varias reunións cos veciños, varias, moitas das demandas que facían os veciños están ali feitas e realizadas, están ali para ver, podeselle sacar unha foto, están ali para ver, moitas das que facían, vale? Cuidado con ventanas, cuidado con accesos a casas, e todo eso está ali
ver. Co cal, túvose e se siguen tendo en conta as demandas dos veciños de por ali. Outra cousa é que haxa algún que pida imposibles e que pida que o público este a súa disposición particular. E iso sí que non, porque o público é para a disposición de todo o público, non de unha persoa en particular. Entón, por aí sí que non imos a pasar, pero as outras foron atendidas. Bueno, teremos en conta o rogo do obradoiro do cursiño de elaboración e reparación de maquetas. Sobre os postos de Secretaría de Intervención xa lle comentei, e do resto de que imos para atrás ou para adiante é a súa apreciación, que como parte da oposición é a lógica e a normal. Partido Socialista, rogos e preguntas. Sí. Pasou. En Louro, en San Francisco, xusto en frente da caseta de turismo, no outro lado da carretera, hai unha rejilla que é a que recolle a agua de prácticamente todo o Louro. Esa rejilla atáscase cada 2x3, non hai que chovera moito este ano, desde que empezou agora a estar así mal tempo, o pouco que choviu xa atascou como 2 días. De feito, hai unha solicitú aquí no Ayuntamiento para que esa rejilla se cambie, de fai tempo xa. Que se cambie, non para limpala, para que se cambie. Non, que se cambie, que se poña ou máis ancha ou máis estreita, ou que non atasque tanto, que podan colar as pedras máis pequeniñas ou máis grandes, pero que vai a mirar, porque as casas de alrededor inúndanse cada 2x3, e son os veciños o que teñen que salir a desatascala cando está chovendo. Vale. O paseo marítimo de Louro, mantenimiento, rogamos por favor. Hai tablas soltas, silvias que chegan a fora das tablas, e desde o primeiro mirador vindo de Louro hasta o faro de Muros prácticamente non se pode camiñar. As actividades extraescolares, cando comenzan, queremos saber tamén se este ano haberá contacontos en Louro, porque o ano pasado dixo que en breve empezarían, pero non houve, nin no inverno, nin no verán. Tamén quero saber porque este ano se pon un límite de nenos que poden anotarse ás actividades da piscina, a natación desde dos que se anotan desde os coles. Parece ser que se subiu o precio das actividades do Concello, como bailes de salón e todo isto, tamén queríamos saber por qué. Como dixo a portavoz do PP, queremos saber como está o asunto da denuncia de Inspección de Traballo sobre a situación irregular dos traballadores contratados en trienios, complementos, etc. Porque parece ser que o 4 de outubro tense que dar unha solución. Esta repítoa porque é unha pregunta que nos mandaron e que querían que dixéramos. Por a miña parte nada máis. Non contesta. Bueno, queremos saber Espine de Fin sigue traballando para o Concello, queremos saber con que contrato, porque está pasado o plazo e sobrepasado desde o último contrato que lle fixeron a Espine del Fin, ou se lle fixo un contrato novo, que contrato se lle fixo e tempo, bueno, queríamos saber porque non vimos en ningún asunto de goberno, en ningún decreto a relación que ten agora mesmo o Concello de Muros con Espine del Fin, e parece ser, estamos vendo que en moitos hai un montón de problemas que hai con intervención precisamente por culpa dos contratos de suministros que sobrepasan e que a interventora non está de acordo, e, sin embargo, o problema máis gordo que temos no Concello de Muros e o máis cuantioso económicamente o de Espine del Fin, e, sin embargo, por aí non vemos ningún reparo, nin contrato, nin cousa polo estilo. Queremos saber se iso está en Reino de Taifas ou se Espine del Fin, non sei, ten algunha prerrogativa especial co Concello. Tamén queremos saber se se fixo a reclamación da débeda que Espine del Fin mantén co Concello de Muros e se, de alguma maneira, se lle está reclamando o canon que ten que aboar Espine del Fin ao Concello. Queremos saber cantos días ven a interventora, porque ahora a secretaria xa se vai, ao Concello, cantos días está no Concello e que días está no Concello. Con respecto á mancomunidade do lixo,
Sabemos que hai pendientes non sei cantas resolucións, que temos todos os concellos, a Mancomunidade a cabeza e os concellos detrás, unha débeda importante con a Comunidade do Lixo, e queremos saber se se iniciou algún tipo de conversa con a empresa, porque o último día que lle preguntamos díxonos que non iban a negociar nada. Tamén preguntou a representante do Partido Popular sobre algúns contratos que fixo o Concello con empresas externas e entre eles nós temos constancia, e xo dixemos en máis unha ocasión aquí, de que unha traballadora da piscina non se contratou directamente, senón que se contratou unha empresa e esa empresa mandou a traballadora, e o mismo está pasando con servicios sociales, e queremos saber se agora a política de Compromiso por Galicia é a externalización das contratacións de persoal, sabendo que hai bolsas de... Hai, desde logo, en servicios sociais hai unha lista de traballadores para ir chamando os traballadores por lista, e non sei se ahora mesmo hai ou non en deportes ou en cultura, pero parecenos que non debería ser política do Concello de Muros, non foi nunca en externalizar os contratos. Un dos puntos da orden do día foi que a remitir a documentación á Consellería de Facenda para a modificación, para información do que se está facendo con respecto aos presupostos. Nos queremos saber, e votamos de menos en esa documentación, primeiro, mandarnos unos 3 follas nada máis, o resto é todo totalmente ilexible, como sempre se nos manda así, en plan, non sei, porque depois preguntamos e dinos que é o programa que saca bichitos, en vez de sacar números. Entonces, votamos de menos un informe de intervención e de secretaría sobre a falta da modificación da base de execución do presuposto, da base séptima de execución, se non se lle está comentando a Consellería de Facenda con respecto ás cantidades que está percibindo o grupo de goberno e que se modificaron vindo no presuposto actual que está aprobado, estaban as cantidades fixas que non se podía modificar. Nós non temos constancia, nin vimos ninguna comisión informativa, nin se trouxo ao pleno esa modificación das bases. Creemos que é unha ilegalidade e unha irregularidade e sorpréndenos que en esta documentación, esa proposta que nos están pasando, non aparezca un informe técnico nin xurídico con respecto a isto. Parece ser que todo o mundo está de acordo que se faga así. Entón, queremos saber se hai ese informe técnico e se se mandou esa comunicación a Consellería de Facenda dicindo que non se ficou esa base de execución do presuposto. Queremos facer un rogo que nos fai unha señora do mercado, cada vez que nos ve, sempre nos fai o mesmo rogo, e creo que fai un ano que está pedindo un grifo no váter e non hai posibilidade que lle poñan ese grifo no váter. Creo que xa lle pideu a vostede en máis dunha ocasión e vostede a única contestación que lle dou, según ela, é unha risa. Pero o grifo non hai. Tampouco entendemos por que se lle reclamaron a todas as asociacións culturales toda a documentación. Non sabemos se o volume no archivo ou se que pasou, pero as asociacións culturales pidíronselle a todas, desde o NIF hasta os estatutos e todo. E aquí había unha relación, no Concello había unha relación, como tiña que ser, de facía moitos anos, de asociacións culturais, donde estaba toda a documentación que nas bases que se habían aprobado no Concello tiñan que presentar para formar parte desa lista de asociacións acreditadas no Concello. E agora chamouse a todas as asociacións para presentar esa documentación. Queremos saber que pasou con esa documentación. Con respecto ás actividades culturales e deportivas, comunicouse aos usuarios que iban ser gratis, porque non aprobaron vostedes as bases. Entonces, tamén queremos saber se esas actividades culturales e deportivas que lle dixeron que iban ser gratis, se van ser gratis durante todo o curso ou na mitad do curso se van a aprobar unhas bases e se vai dicir a xente que teñen que pagar
porque a pregunta dos usuarios é nós anotamos os rapaces, pero se ao final despois hai que pagar, pois temos que dar de baixa. E iso nós xa lle comentamos que era pola vagancia do grupo de goberno. Con respecto á pregunta que fixo a portavoz do Partido Popular sobre a antena da Velleira, e vostede comentou de que estaban iniciando unha expropiación, iso é mentira con M mayúscula, porque o Concello de Muros non pode iniciar o expediente de expropiación, senón que ten que darlle conta a Xunta de Galicia e logo executalo desde o Concello de Muros, e que non sepamos, non hai ningún expediente de expropiación iniciado. Un robo. Queremos que mire o que quer decir corporación municipal. Corporación municipal non quer decir grupo de goberno, quer decir todos os concelleiros. E decimos eso porque rogamos que cando haxa calquer acto que desde logo o grupo de goberno, a parte do grupo de goberno, a corporación municipal temos dereito a asistir ou decir se queremos asistir ou non. E falo en concreto porque houve unha xubilación dun traballador que leva toda a vida no Concello, se lle fixo unha homenaxe que nos parece fenomenal, pero a nós gustaríanos asistir e nadie nos convidou, como a maior parte das veces que chega calquer autoridade ou que chega tal e nunca se conta con nós. Entonces, rogámoslle que vai ao dicionario, os tres que van ao dicionario, e que miren o que quer decir corporación municipal, porque ao mellor é un problema de sintaxis. E logo, con respecto a obra de baño, outra vez, usted di que se fixeron modificacións, e a xente de baño sigue protestando e sigue descontenta con esa obra. Nós tamén somos dos que decimos que as obras hai que facelas para facilitar aos veciños o benestar, e esa en concreto non lle facilito aos veciños o benestar, sino que é simplemente un capricho o seu. E o último que nos pedironnos moitas cousas os veciños, xo intentamos, e o único que fixo vostede foi dicirlle aquí que nada, que se iba a facer como vostede quixera. Entonces, rogámoslle que, por favor, lle deixen entrada de coches ao taller de coches que hai ali, que lle van a poñer un escalón enorme. Entonces, que, por favor, rogámoslle que lle deixen entrada e que non fagan que cerre outro negocio no pueblo. Queremos que nada máis. E que faga a favor de contestarnos as preguntas, porque se las salta. Terminou? Sí, pero vou a facer intervencións como fixo do Partido Popular para que me conteste as preguntas. Vostede vai facer a intervención se eu lle dou a palabra que son quen modera ou non. Sí. Terminou de facer as preguntas? Sí. Primeira pregunta, con respecto á rejilla de enfrente da caseta de turismo de San Francisco, bueno, lle trasladaremos a Brigada de Obras para que a mire, vale. Xa estuveron ali varias veces. Xa estuveron ali, están pendentes xa. Está trasladado. Bueno. Xa estuveron eles, xa estuves ti. Sí. E así que igual. Paseo Marítimo de Louro, mantemento. Louro, ou Quintela, queres decir algo? Cando caeron os pinos no temporal pasado no inverno, bueno, antes da Semana Santa, uns meses antes, xa se fixo unha comprobación do estado de todos. E hai varios puntos que hai que ir reparando pouco a pouco. E se farán. Sobre as actividades extraescolares era cando empezaban, non? Sí. É que ás veces non me dá tempo de anotar todo. Bueno, pois empezarán tan pronto teñamos contratado a quen as imparta, vale? Porque estamos estudiando con intervencións e facer contratación laboral ou contratación de servicios. Estamos mirando a ver que facemos. Pero non vai a tardar, E do contacontos en Louro igual, o problema que hai para o contacontos en Louro é precisamente ese, que para contratar a alguén temporal pois vai dificultades co decreto de Rajoy de racionalización. Entón, a outra posibilidade é que a persoa que xa o daba o seguirá dando, vale? A esa persoa agora non lle vai ben porque lle cambiou a súa situación familiar e ademais ten bastante carga de traballo porque, bueno, está en servicios, bueno, está no departamento que está, pero ademais está botando unha man noutros departamentos porque, ademais de ter vacante Secretaría de Intervención e Tesourería, temos 2 persoas de baixa nas oficinas de arriba, o cal supón unha carga de traballo tremenda para todos os traballadores. E a verdade é que ela é unha desas persoas que está botando a man noutros departamentos, ademais de no seu. Entón,
Non nos parece de recibo cargarlle máis traballo aínda. E alá nese horario, pois, agora que as novas circunstancias que ten, que creo que as conoces, pois lle vai mal. Que o contrato sonoro facíase verán e inverno, non habría que contratar a unha persona a tempo parcial. Sería para todo ano. Pero o problema non é a contratación a tempo parcial, é a contratación del persoal laboral temporal, non parcial ou a xornada completa. O decreto de Rajoy o que limita é, bueno, pois non ten que ver coa xornada sea parcial ou que sea completa. Ten que ver con que sea persoal laboral temporal, que os postos de traballo sean urxentes, imprescindibles e que tal. Bueno, creo que todos coñecemos o decreto de Rajoy. Vale, esas son as dificultades que temos, que son dificultades que afectan a todo aquilo que ten persoal temporal. Límite de nenos nas actividades na piscina, Tono? Si pregunta polas AMPAs, hai un límite que cada monitor pode atender que está en torno a 10, 12 nenos dependendo de cada neno. Si hai algún neno que precisa unha atención especial por calquer motivo, pois incluso podría ser reducir. Pero sempre se atendeu ou se tratou de atender grupos de 10, 12 nenos por cada monitor que estuvera nese momento na piscina. Non se reduxo o número de nenos. Este ano entran, que eu sepa, 15 nenos de certas edades e 10 de certas edades, ou polo menos é o que pasa no Colegio de Louro. Si cada neno ten un nivel determinado de natación, si hai un neno que precisa unha atención máis... Antes eso non o había, antes facíanse grupos de nenos, pero entraban todos os nenos que querían anotarse á piscina. Ahora non, ahora só entran 15 de unha e 10 de outra. Pois miro, pero en principio o último que mirei, de feito a semana pasada, antes de empezar todo o tema de cursos e todo, era a disposición dos monitores e cantos nenos podería asumir cada monitor. E o que estábamos falando é que, pois entre 10, 12 nenos. Pero reviso, miro. Fui o que nos comunicou hoxe. E de feito creo que a AMPA de Louro, cando estuvemos mirando ese tema, todavía non presentaran siquiera listados. Había algunha que sí, pero creo que a de Louro en concreto non. Pero bueno, eu repaso e comento. Sobre a antigüidade dos traballadores é unha das cuestións que levamos moito tempo traballando, non só coa Inspección de Traballo. Antes de ir na Inspección de Traballo xa estábamos falando cos traballadores, co Comité de Empresa nesto, e xa había acordo entre o Goberno e os traballadores para recoñecer esta antigüidade de trienios antes de que fóramos á Inspección de Traballo. É unha desas cousas que están tardando e levando tempo polos problemas de persoal. Unha das persoas que está de baixa é do Departamento de Intervención, que estaba axudando con estos expedientes. Pensa que hai persoal que leva traballando neste concello pois 9-10 anos e varios desos anos estuvo con contratos a tempo parcial. Entón é un exemplo, pero isto o que me trasladan do departamento que están traballando isto, que o están facendo, é que lles leva moito tempo, que é moi laborioso. Isto teñe que ir intercalando co traballo ordinario de todos os días. Pero bueno, é unha das cousas que falaremos o día 4 coa Inspectora de Traballo. Pero non hai ninguna solución para o día 4? Tense que ir con unha solución, non? Se non empezamos a meter o día 4 temos reunión coa Inspectora de Traballo e ali lle comentaremos o traballo que se fixo durante todo este tempo. E nós non podemos saber cal é a solución? Que non hai solución, hai traballo feito de todo o que nos puxeron, hai traballo feito que se pode facer, porque ademais vostede sabe perfectamente que hai cousas que non pode facer o Concello, porque que esa persoal que leva máis de 3 anos traballando no Concello con contratos encadenados e que é persoal indefinido, vostede sabe ou debería de saber que o Concello non pode recoñecer de oficio a esos traballadores. Só hai dúas posibilidades: podeos despedir ou poden ir ao xuzgado e facer unha reclamación e case unha sentencia judicial e que sea un xuiz quen os declare indefinidos. Hai cuestións que o Concello non pode resolver, que así o recoñeceu ademais a Inspectora de Traballo. Entón é verdad que hai situacións, como vostede sabe, que se estaban con vostede, de persoal que realmente é indefinido, pero que o Concello de oficio non pode recoñecer como tal e que non se poden resolver así de xeito inmediato. O sabe perfectamente. O sea que non hai remedio para o día 4. Con Espina e Delfín sigue traballando, como xa lle dixen da última vez que preguntou, coa prórroga que se lle deu. De que? Pregunteiche por que se subiu o precio das actividades para maiores. Pois
miro, porque a verdad é que non me acordo por qué. Sí que se subiu. 5 euros. Sí, creo que 5 euros, pero a verdad é que non me acordo por qué. Miro e cho comento, Vale, porque así porque si non foi, eso seguro. Esa cho comento. Sobre a reclamación da débeda de Espina e Delfín, seguimos estudiando os datos económicos de todo isto. Cantos días ven a interventora e cales? Pois mire, en principio ven un día a semana máis todos aqueles que é necesario. Ata agora está cunha acumulación. Ela é interventora do Concello de Cee. Está acumulada en Muros, co cal ten que repartir. En principio ven un día a semana, normalmente os mércores, e digo normalmente porque sempre que se necesita que veña outro día da semana, sempre ven, salvo que lle sea absolutamente imposible. E ás veces ven máis de un día a semana, por certo. Sobre o da Mancomunidade do Lixo, bueno, como xa lle dixen noutra ocasión, a presidenta da Mancomunidade do Lixo non está aquí. Eu aquí son a alcaldesa do Concello de Muros. En calquera caso, como xa lle comuniquei tamén, que temos bastante boa relación, lle podo decir que as distintas débedas que hai, sí, é así, sí. Lle podo decir que as distintas débedas que hai coa empresa non son, moitas delas ni sequera son firmes porque aínda están apeladas ou recurridas, e xa se está estudando como facer frente a esas débedas. Se están negociando precisamente, por eso pregunto, se foran firmes non hai nada que negociar. Están negociando ou non? Non se está negociando cuantas. Bien. Sobre o que pregunta da externalización, non temos ningún interés, todo o contrario, en externalizar servicios, todo o contrario. O que pasa é que, como comentaba antes coa súa compañeira, hai un decreto do Goberno do Estado que limita a contratación de persoal laboral temporal. Se iso se xunta con que hai necesariamente que dar determinado servicio, como pode ser o da axuda a domicilio, por exemplo, ou A ou B, ou unha cousa ou a outra, ou incumplimos o decreto de Rajoy, ou contratamos a unha empresa que de xeito excepcional, mentras non se poida contratar máis persoal, o poidan dar, non hai máis remedio. Con respecto ao que preguntaba da rendición de conta dos presupostos, esa rendición de conta que demos neste pleno é sobre as liñas fundamentais dos presupostos do 2018. Non ten nada que ver co que vostede comentaba da modificación das bases de execución. Nada que ver. O grifo no servicio do mercado foron hai pouco tempo... Non se modificaron as bases de execución, non? Vostede foi a alcaldesa, sabe que para modificalas teñen que vir aquí. Vostede veu aos plenos. Non houve ningún pleno que vostede non fora convocada. E non me interrumpa máis. Sobre o grifo no servicio do mercado, foron a arreglar os servicios do mercado hai pouco tempo, me trasladou o funcionario que se encarga do mercado que hai un arreglo nun váter que non quedou ben, que se perdendo agua, e foi o único que me trasladou. Lle preguntarei polo do grifo a ver que pasa con el. Sobre a documentación nas asociacións culturais, solicitouselle toda a documentación que se nos indicou dende Secretaría de Intervención. Pero non hai lo aquí. Non están. Dende Secretaría de Intervención se nos comunicou que ya había que solicitar esa documentación. Pero pregunto, aquí solicitamos toda a que había. Xa entregaron toda a documentación. Pero aquí, que estaba aquí, que fixeron con algo. Estou dicindo que non me interrumpe, xa lle comentei. Actividades deportivas, gratis todo o curso. Vamos a ver. Primeiro, según vostede, lle dixeron que se son gratis todo o curso, siguen, pero se van a pagar a mitad de curso, entón teñen que deixar. Se eso fora verdad, outros anos non se apuntarían a nada, porque outros anos pagaban todo o ano. Entón, se o problema é pagar, outros anos non se apuntarían a nada. Bueno, este ano as actividades deportivas son gratis. Todas. Porque fixemos un esforzo especial de promoción do deporte base. Quanto hai? Sempre se fai, primeiro, unha preinscripción para intentar organizar os grupos dos nenos que van a cada unha das actividades deportivas e despois unha inscripción. Nesa inscripción hai un pago único anual, único. Non se paga nin todos os meses, nin varias veces ao ano, hai un pago na inscripción. Este ano acordouse que eran gratuitas por un motivo especial, fomentar o deporte, sobre todo nas actividades que se prestan en Esteiro. Si o motivo para que un neno non vai a unha actividade deportiva vai ser os cartos, pois este ano vamos a intentar que sean gratis, todo o ano, todo o ano.
e non se vai a cobrar a mediados de ano, porque só se fai un pago o ano. Eu teño un fillo de 11 anos que leva 7 anos indo a actividades deportivas do Concello e nunca pagou durante todo o ano, pagou a principio de ano. Pois iso está moi ben que se sepa, porque a xente non o sabe, a xente di, eu anoto a 4 actividades, si é gratis, pero si me van a cobrar, eu teño que anotalo a 2. Esa é a pregunta. Si alguén pregunta, é un único pago anual. A principio, faz unha prescripción. Este ano non hai. As actividades son gratuitas. Esa é a pregunta, perfecto. Con respecto á antena de Abelleira, di vostede que estou mentindo porque non hai ningunha iniciación expropiada. Pode revisar todos os plenos, todos, que agora están gravados, agora sí, con nós sí, con vostede non había maneira, pero con nós sí están gravados, e se poden ver cando se quere en internet, pode ver todos os plenos, a ver, onde atopa que eu dicen que estaba iniciada a expropiación. Pois si o que dicen é que se estaba estudando a expropiación, e a ver se oímos ben, estudando a expropiación e a ampliación da antena. Poderoseme pegar algunhas cousas de vostede, pero esa de mentir non. Con respecto ao de... Non me interrumpa. Con respecto ao da corporación municipal, se está doída porque non a invitaron a homenaxe de xubilación, que non sei se a invitaron ou non, non foi algo que organizara a alcaldía, non foi algo que organizara a alcaldía nin o grupo de goberno. Nos dixéronos que houbera un homenaje a Jorge. Pois pregúntelle a quen organizou, que nin foi eu nin o grupo de goberno. Si non a quixeron invitar, pregunto por qué. Non, señora alcaldesa. Non foi o Concello, nin pagou o Concello nada, porque non organizou o Concello. Nós estuvemos encantados de ir, que nos invitaron, estuvemos encantados de ir. E volveríamos a ir. Se non a invitaron a vostede, pregúntese por que será. Pero eu son a representante do PSOE. Con respecto á obra de baño, bueno, vostede di que a xente sigue descontenta. Algúnha xente sigue descontenta. Lle vou a contestar pola entrada que nos pregunta do taller. Lle vou a dir, ese taller, primeiro, non ten vado. Eso para empezar, vale? Non ten vado, eso para empezar. Para seguir, aínda así, sin ter vado, se vai a seguir coa obra, porque é unha obra pública en espacio público, que non pode paralizar unha persoa particular porque lle saia da gana, entón, aínda así, aínda non tendo vado, se vai a seguir coa acera e se vai a deixar o rebaixe no bordillo da acera para que poida entrar e sair co que el considere oportuno. Vale. Pois moitas gracias, porque non era así. Señor Venega, perdona. Mano. É que estás en mal sitio, vexo no medio. Efectivamente. Ben, eu iba a comentar algo previo, pero a verdade que despois deste espectáculo, se non me acordo. Vamos ao tema. Hai moitas cousas que xa non é exclusivamente por ti. Exclusivamente. Señora alcaldesa, cando quera, podo seguir, non? Sigue, por favor. Tiñamos varias cuestións que xa están comentadas, hai algunhas das que vamos a dicir sempre por como está estruturado. Nos toca falar de últimos, pero hai algunhas que non queremos deixar de lado. Vale, a nós tamén nos chegou de parte do adestrador dos miúdos o texto que leu o Partido Popular. Se ben, nós non queríamos facer en ningún momento a defensa dunha opinión persoal dun adestrador, nin de ningún membro de nada, sino queremos dar o noso punto de vista deste BNG. Este verán asistimos con orgullo ao nacemento do primeiro equipo de fútbol feminino no noso concello, a Escola Deportiva Os Miúdos, como ben dicía Tono, non é unha cuestión só dun equipo, sino da Escola Deportiva, foi quen de pechar o círculo e contar xa na súa entidade con formacións en todas as categorías do fútbol base e agora tamén co seu primeiro equipo sénior, neste caso feminino. A señora alcaldesa manifestou, ao igual que en outras moitas presentacións públicas, que esta iniciativa tería todo o seu apoio, pero neste caso o compromiso sería maior, ao tratarse dunha iniciativa moi necesaria na loita pola igualdade de xénero. A realidade, señora alcaldesa, é que a Escola Deportiva Os Miúdos e outras entidades deportivas desde a chegada do actual goberno están a ter dificultades para recibir a subvención anual para as entidades deportivas, feito que dificulta en exceso a viabilidade das distintas organizacións
deportivas e que con particularidade engadida desta nova equipa dentro do club precisa máis que nunca non de compromisos senón da axuda real. Desde Vega queremos saber se o anuncio no día da presentación da especial colaboración coa Escola Deportiva para que o proxecto da equipa de fútbol femenino se consolide é real e se o é, pode a señora alcaldesa garantir que os compromisos anunciados a este proxecto van ter lugar. Preguntamos isto por unha razón. Nós temos coñecemento a través das redes sociais que un club que estaba xa inscrito para participar na Liga Femenina, na segunda Liga, xusto na mesma que vai xogar as miúdas, tuvo que desistir de participar porque os orzamentos para os desplazamentos que son excesivamente longos porque teñen que ir a Ourense, teñen que ir a outra provincia da Coruña e demais, non nos podían asumir. Entón, nos entendemos que a Escola Deportiva isto xa o tuvo que valorar no seu momento de engadir o club, pero sí que é unha dificultade añadida sobre calquera outra entidade deportiva, calquera outro club, o tema específico de que cada 15 días ten que facer desplazamentos pois non de unha hora, sino de bastantes máis, con todo o que eso supón. Por outro lado, o Cine París, Cousas da Vida, vemos a dar a razón ao BNG, despois dunha década propoñendo o seu arranxo en todas e cada unha das oportunidades que se nos puxeron diante. Cando o goberno do BNG conseguiu adquirir o edificio do Cine París en propiedade, Domingos do Sil buscou orzamento en todas e cada unha das institucións públicas e negociou ata o último momento, literalmente, xa que firmouse un 31 de decembro para poder asinar a compra do cine. Así as cousas, só fai 3 meses de que, por última vez, que non derradeira, insistíramos na necesidade de dotar orçamenteramente, neste caso, a través do POS, a súa rehabilitación. Naquela ocasión, esgritamos das distintos portavoces dos grupos da oposición que non era algo urxente nin interesante económicamente para gastar o POS, ou que o amaño do cine era unha ocorrencia do portavoz do BNG que non se debía ter en conta. Neste mes de setembro, maldita hemeroteca, La Voz de Galicia recollía a noticia do derrumbe do tellado do edificio do cine, na que non só obviou que o BNG tamén ten voz propia, xa que nin nos nomearon en dita normativa, senón que nos contaba a todos os seus lectores que as portavoces do PSOE e do PP solicitaban que se dotara orçamentaramente o seu amaño. Mais alá de que algúns nos quixeran facer parvos, entendemos que é evidente que dunha vez por todas o goberno ten que ser resolutivo este tema e que busque de xeito proactivo, ben a través dun consorcio con outras institucións públicas ou a Xunta, ben a través de negociación política con estas entidades ou do xeito que se estime oportuno, unha solución para o Cine París. Por eso preguntamos que ten pensado facer o goberno co cine. Unha vez máis, tivemos que lamentar un atropelo nun dos pasos de peóns da vila. Desgraciadamente, mentre non se tomen medidas, é moi probable que non sexa o último. Queremos saber se ten pensado o goberno facer algo para mellorar a visibilidade nos cruces e pasos de peóns do casco histórico, como, por exemplo, cambiar as bombillas das farolas por outras que proxeten un mellor alumeado. E para pechar este turno, pasamos ao relatorio das nosas reivindicacións históricas. Que avances hai nos asuntos xa coñecidos das obras da Illa da Creva, da instalación da antena, da repetición das liñas amarelas no cruce de Bornalle e da dotación da DSL para a Velleira Torea. Rematamos dando as grazas á señora secretaria polos servizos prestados no tempo que estuvo aquí e desexámoslle o mellor na súa carreira profesional. Moitas grazas. Bueno, con respecto ao tema das miúdas, o que pasa coas subvencións, pois xa o comentei un pouco, vale? Con cambios en intervención e secretaría cambian os criterios e as maneiras de facer as cousas e entón, bueno, houve que requirir, igual que no caso das culturais, por exemplo, máis documentación do que acostumábamos a requerir e iso retrasou o proceso. En calquera caso, en moi poucos días van a recibir a subvención. Eu non sei se Tono tiña coñecemento de dificultades especiais económicas co equipo das miúdas, das mulleres. Tiñas, non? Hai a Federación Galega de Fútbol, cando fai os grupos, o problema principal que ten é a agrupación dos equipos. Cando hai moita concentración, por exemplo, en Coruña, ou hai un equipo illado, como pode haber en Burela, en Viveiro, na Rúa, en Ourense, o que fai é distribuir os equipos en función dos grupos. O equipo ao que se refire, por exemplo, o portavoz do BNG,
Desistiu de participar porque os desplazamentos supoñían máis de 2.400 kilómetros durante a temporada e significaría aproximadamente un custe duns 4.000 euros, según comentou ese equipo. Que ocorre cos miúdos? Pois os desplazamentos que les teñen ou no que sea, no que o Concello pode axudar, pois vais a axudar. Eso xa foi o que se quedou. Cal é o problema principal? O problema principal é, primeiro, definir os desplazamentos que teñen e, segundo, empezar a competir, porque ainda non empezaron a competir. Estamos falando de algo que ni siquiera se produxo xa. No momento que se compita ou no momento que se poida axudar económicamente os miúdos, pois farase. Cando non se empezou a competir, pois non coñecemos os requerimentos de gastos presupuestarios que podan ter. Empezar a competir non físicamente, pero xa está a liga aprobada, xa se saben os desplazamentos que vai haber, o sea, as necesidades que manter. Hai un calendario aprobado, elas empezan a competir, pois, se non me equivoco, este fin de semana non, o seguinte, pero a nosa directiva é o que volvo a dicir cando falei comentei o tema da portavoz do PP. Eu falo ca directiva. A directiva o que me trasladou foi o que eu trasladei a nosa directiva, que non o adestrador, trasladou-nos outra cousa moi distinta. É que eu falo co directivo. Eu tamén son o adestrador dos miúdos. Pero non teño que trasladar as cousas por dicirlo así, pero bueno, eu falo que a directiva, e cando reúno, por exemplo, os equipos, e cando reunín os equipos para intentar organizar, cando se presentou tamén o Muros para os entrenamentos, a quen reunín foi os directivos, non reunín os entrenadores, eu non teño que reunir os entrenadores. Reúno a directiva e a directiva ten que organizar cada un o seu club. En calquera caso, aclararemos o asunto e eu manteño todos os compromisos daquela rolda de prensa, todos toditos. Con respecto ao Cine París, xa o expliquei antes, vale? E nos pasos de peóns, podemos mirar de cambiar algunha das bombillas que están xusto ao lado, que alumíen máis, porque cambiálos todos agora mesmo non vai ser posible. E do resto da antena xa o expliquei tamén, da creba, a verdade é que sigo sin saber nada, a pesar de falar en varias ocasións con eles e mandar algún escrito, e das liñas amarelas volveron a quedar quintela. Es que avisar, vale? Tá. Bueno, pois sin máis despedimos o pleno de hoxe, non sin antes decirlle, sobre todo a portavoz do Grupo Socialista, que non vamos sentir máis veces as interrupcións continuas, aínda que sea en rogos e preguntas. A moderadora son eu e hei de decidir eu cando falan e cando non falan. Boa noite e ata logo. Terá que ser igualdade para todo o mundo, non, señora alcaldesa? Para todo o mundo que o mereza. Ai, que o mereza. E que non sea maleducada. E que non sea maleducada.